O galego.eu ten un contido bastante variado. O punto inicial onde xurdiu son exercicios de lingua nacidos da nosa experiencia no ensino. Entón son exercicios de gramática coas súas correspondentes solucións, teoría, vistas a selectividade, un determinado tipo de xogos, sopas de letras, encrucillados, para que tamén aprendan algo de galego divertíndose. Logo ten outro apartado diferente que é o de pseudónimos, todos os pseudónimos que coñecemos de personaxes galegos. A páxina máis vista e máis buscada é unha páxina sobre cancións galegas. Aí temos a letra das cancións máis importantes. Moitos rapaces a min dinme que eles, aínda que non falan galego, utilizan o Messenger e utilizan as mensaxes o galego, porque din que é máis curto e que lles é máis cómodo e que mola máis. E por iso incluímos tamén na páxina un apartadiño de dicionario de SMS. Isto é unha forma de que todos poidan servirse, porque a lingua é cousa de todos e nos queremos que axudar un pouquiño, dar un paso máis, que se aprenda galego e que se mire galego desde moitos puntos de vista diferentes. Ben falado. Lugar onde se sementa a herba e van pacer as vacas. Un prado. Ves como sabes? Das moitas cousas interesantes que ten a páxina ogalego.eu, a min unha das que máis me atraen é o feito de que todos os membros da familia entullan diario nesa especie de hórreo informático ditos e refráns que lle veñen a idea. E ao final acaba habendo aí un tesouro fraseolóxico. Dese tesouro mostrolles dúas pezas. Un refrán que nos recomenda calma. Se non é por Santa Lucía, xa será outro día, que quere decir que a cada cousa chégalle o seu tempo. E un refrán que nos recomenda ser positivos ante os problemas. O que perde unha vaca e encontra un corno xa non perdeu todo. Que quere decir que se ante as desgrazas pensamos que a desgraza aínda podía ser peor, seremos menos infelices. Abur.